Estes árboles que están aquí son unha preciosidade, están cruzados, sujetados con estacas. Que preciosidade! E ali había un árbol que non sei que tipo de árbol é, que lle nacían, non era musgo, é outra planta. Que preciosidade! Que preciosidade de árbores! Hai moita variedade, co cal isto no outono, aquí hai 3 xuntos, aquí hai este pequeno estanque, aí hai unha ponte, hai moita variedade de árbores, preciosos ademais, poden gravar aquelo, era curiosísimo, nunca vin que haxa musgo, sí, pero esta ademais de musgo tiña outras ervas que lle crecían.